Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Bento Espinosa crece na comunidade xudaica portuguesa de Ámsterdam no inicio do século XVII. Non existe cualquier dúbida de que a súa lingua materna é o portugués. Tanto o pai oriundo da Vidigueira como a mai, cuxa familia vivera no Porto, falaban portugués como lingua do día a día. O debate sobre as orixes de Espinosa está encerrado. Durante moito tempo pensouse que ele era español, mas agora todos xa sabemos que é portugués. Os xudeus portugueses de Ámsterdam falaban portugués en casa e na rúa e os servizos religiosos na sinagoga eran conducidos en portugués. Sendo portugueses, pois, Espinosa e os seus pais e avós falaban todos portugués como lingua materna. Existe até unha carta de Espinosa a un amigo neerlandés en que di que se conseguiría explicar mellor se podese exprimir a súa idea na súa lingua materna, ou sexa, ele pensaba en portugués. Explica o amor a Portugal exemplificado pola alegría coa restauración de independencia en 1640 por parte dunha comunidade de refuxiados religiosos que sabía que a Inquisición continuaba a perseguir o xudaísmo un pouco por todo o Imperio Portugués. É un dos trazos das características máis sorprendentes da comunidade xudaica portuguesa de Ámsterdam. Os xudeus estaban a ser perseguidos pola Inquisición, moitos eran nesa altura queimados vivos en Portugal, mas mesmo así, unha grande parte deles sabía distinguir a Inquisición, que odiaban, e o país que amaban. Non todos, mas unha importante parte. Até enviaran armas e municións para axudar a Portugal defenderse dos españois. Na sinagoga ameazábase a excomulgar quen falase mal dos representantes de Portugal. Xa dos de España podíase falar mal á vontade. E a experiencia de vida da familia xudeus portugueses fuxidos das perseguicións católicas e refuxiados nos Países Baixos calvinistas é importante na formación do pensamento filosófico de Espinosa. Espinosa estaba nunha posición intelectual única. Naquel tempo acreditábase que todos os misterios do universo tiñan solución na Biblia. Os intelectuais detectaban, claro, incongruencias nas escrituras bíblicas, mas crían que iso que se debía a erros de traducción e que o orixinal en hebraico sería perfeito. Espinosa lía hebraico demostrou no Tratado Teolóxico Político que o texto orixinal da Biblia non era un texto divino, mas feito por homes, para homes, por razóns humanas. Iso foi un gran choque, mudou todo no pensamento occidental. Ao retirar Deus da ecuación, Espinosa retirou poder á Igrexa, viabilizou o aparecimento das ideoloxías modernas e finalizou o método científico que aínda hoxe usamos. Isto é o que escribía o Diario de Noticias no seu orixinal a portuguesa, escribía Leónidio de Paulo Ferreiras no 21 de outubro de 2023 baixo o título Espinosa foi un dos maiores filósofos de todos os tempos e tres povos poden reclamalo como o seu maior, o neerlandés, o xudeo e o portugués. Ola, ola, boas, como estades? Aquí estamos no Galiportus versión express neste Historia e Historias, como non, hoxe falando de moitas máis cousiñas destas píldoras que comunican pequenas e grandes historias a un e outro lado da raya. Como vedes, falamos neste Historia e Historias de hoxe de filosofía, e falamos cun filósofo barra historiador moi querido por nós. Moi boas, Abraham. Hola, moi boas. Mais ben alumno de todo e mestre de nada, pero... Sí, señor. Facendo un pouco alusión hoxe a este grande filósofo do século XVII, digamos que, por outra banda, aparte do que acabades de escoitar, tamén se nos comenta que posiblemente estímase que Miguel de Espinosa, o pai do filósofo deste tal grande Espinosa, vale?
pois Bento Espinosa, o pai, Miguel de Espinosa era de Ourense, onde os Espinosa pois ocupaban postos importantes desde final do século XIV. É que, pregunto Chabrán, aumentando as perseguicións, non, as persecucións, comenzaron algúns xudeos a realizar a súa conversión pola conta que lles tiña, aínda que non coa sinceridade apetecida. Isto é o que se comenta naquela época, na época en que moitos xudeos, como se sabe, sabémoslo ben aquí en Allariz tamén, teñen que moverse e buscar a vida noutros lugares. Neste caso, os Espinosa acabaron en Holanda. Sí, estes foron así... Nos Países Baixos. Sí, houve moita emigración, así... Se fose de Allariz, pues, incluso tiñamos o... Non era Holanda, pero tiñamos o bardo belga, non? Incluso. O caso é que si houve, por parte de Olga Gallego, non? Que fora directora do Arquivo Histórico Provincial, unha xenealoxía dos Espinosa, e si aparecen pois figuras como este Miguel de Espinosa, que inclusive se vai para a zona de Oimbra. Verín aí na raya con Chaves. Entón, si é certo que a raya ao final ten esa zona, non? Ese carácter de zona liminar e refuxio, non? Tamén o propio isolamento de moitos locais, de moitas aldeas, non? Para, pois, iso, eses criptos xudeus dos que falamos en algún momento tamén, que eran polo día e fora das casas eran cristiáns e pola noite o párroco era o rabino, non? E cousas así. E no caso da familia de Espinosa, pois tamén fai moito sentido tendo en conta pois iso, estamos a falar do século XVII, comezos do XVII, non? O seu nacemento. 1632. E entón, pois iso, son... Entón, si no primeiro terzo, xusto, aí antes de cambiar de terzo do terzo para o quinto, pois... temos unha familia de comerciantes tamén, que se van pois para o que era unha potencia comercial tamén xa nese momento, non? Entón, pois temos aí a Espinosa que... Se non fose así, pois andaría pola rúa Lepanto, por viños, así filosofando, seguramente. Sen ninguna dúbida. Lembrade e sabede que este filósofo galaico-portugués non é cousa pequena. Estamos a falar nunha época de Shakespeare, de Bacon, do propio Cervantes, de Hobbes, de Descartes, de Pascal, de Kepler, de Leibniz, de Newton, da época das luces, dese rexurdir do humanismo en frente un pouco á visión de Deus omnipresente, o que acabades de escoitar, pois esa nova por relación tamén ca Biblia e esa maneira de analizar as cousas máis dun punto de vista máis cientista. Estamos pois a falar dun filósofo moi importante do que non temos... E controverso, ademais, non? Porque unha das... Penso que está considerada, non? O que sería o topo da súa obra e a ética, que non publica, que aparece nunha gaveta depois del morrer, non? Porque supóse que tiña bastante temor ao que poidese pasar o ver as súas opinións nun libro que, por outra banda, eu que non o lin, pois vou dicer o que di a xente que o leu, que é especialmente árido e que non é precisamente pois un libro introductorio, senón que é un libro pois moi pois iso, unha das referencias das producións escritas da humanidade e a vez unha das menos accesíveis precisamente por como está escrito e por como formula pois todo ese ideario que gardou nunha gaveta e que se publicou pois após a morte do seu autor. A pregunta, como tantas outras, é se Bento Espinosa tería sido o filósofo que despois foi ao amparo un pouco das luces do avance do calvinismo nesa Europa de reforma, se tivese ficado no mundo galaico-portugués, aí a cabalo un pouco entre a familia e as expulsións dos xudeus, non? Tal vez, pois, acabaría por ser un comerciante, Espinosa e fillos... Tería rotulado hoxe aí no camión. Agora terían vehículos longos, igual que vemos Joao Pires, pues vemos Espinosa e fillos atravesando aí desde Ponte de Lima ata París, levando... Sí, porque temos que pensar tamén pues, incluso dunha banda todo o que pasa en Centro Europa e así é todo, pois tamén inclusive pois non toda a reforma é unha reforma de libre pensamento, non? E podemos pensar pois no que lle pasa a Miguel Servet por dicer que o sangue se movía.
Mas aquí sí, ese espírito de contrarreforma, non? Así que nos deixou uns cristos bárbaros barrocos, pero que sí que certo que algunhas dos textos de Spinoza seguramente ficarían todos na gaveta, non sei se chegaría a os publicar, non? E a lingua de Spinoza, como tanta xente naquela altura, pois sería unha lingua aí nesa fusión galaico-portuguesa que hoxe moitas veces moitos se empeñan en diferenciar, e na época pois habería ese continuo do que temos falado tantas veces. Comenta o público.pt no 2022 a lingua na cual Bento de Spinoza, filósofo sefardita, mamou, e comenta, prosigue dicindo que nunha altura en que os ánimos e as paixóns máis tristes e mezquiñas desfiguran unha interpretación e unha avaliación serena da lei que permite aos descendentes de xudeos sefarditas a obtención da nacionalidade portuguesa, e engadiríamos nunha época en que actual 2025 en que parece que Montenegro tamén aí amparado pola presión de Chega comeza a refundarse, a estar por riba da mesa esa nova lei que parece que vai endurecer as condicións de acceso á nacionalidade portuguesa, pois continúa público dicindo que tal vez non fose unha má idea dar a coñecer aos leitores do público quen foi o filósofo sefardita Bento de Spinoza e en que lingua falaba. Como el mesmo recordou, por favor, faládeme na miña lingua, e pensaba aquel que un día Albert Einstein, o mesmo Albert Einstein, preguntando se acreditaba en Deus, respondeu: acredito no Deus de Spinoza que bla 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 bla. Efectivamente. É dicir, continuas alusións a un filósofo moi potente na súa época e nos séculos posteriores. Sí, e aparte, pois iso, sempre referenciado como Baruch ou Baruch ou Spinoza. Sí, é curioso, non? O feito de ter nacido alá nos Países Baixos, cando faz un pouco a procura da información de Spinoza, Bento por un lado, Baruch por outro lado. Xa ves así, pois iso, ese nome co que aparece referenciado, e ao final pois chamábase como daqui, non? Tamén así, o nacido en Melias circunstancialmente, Bento Feixó tamén, no? O padre Feixó. Sí, señor, sí, señor. Os amigos de Portugaliza, xa para concluir, comentan tamén que a recuperación dos textos en galego-portugués deste filósofo, alén de rescatar para a nosa cultura, digamos, o interese propio deses textos, como xustifica o propio Liceo Compostelano no seu día, permite tamén axudar a cubrir esa triste e injustificável lacuna neste caso é moi interesante. Non é cuna, é berce, diría. Correcto, este de lacuna lagoa, que é certo, non? Dos aínda denominados séculos escuros da historiografía literaria galega. Que cada vez son menos escuros e vemos que o galego está. Sí, é certo. Cada vez esa cuestión de, non, de xa non só hai que falar do Conde de Gondomar, non? Sí, esa cuestión de escurizar aqueles séculos tamén hai pequenas grandes luces, como é o caso de Bento Spinoza aí a cabalo. De los Monteros, ese non, é con Bento Spinoza de Oimbre. Este non era de Burgos, non era das Castelas, este era galaico-portugués, emigrado ao mundo da reforma, escapando daquelas perseguicións continuas que se lle facía aos xudeos sefarditas, lembrade, os xudeos da Península Ibérica. Aquí no Historia e Historias, modo filósofo. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.